Mondoñedo volveu mergullarse por uns días no medievo. Esta cidade ten un pasado esplendoroso do que presumir e o mercado medieval é un dos seus reclamos para disfrutar e atraer turistas no verán. Esta fin de semana, a cidade e os mindonienses engalanáronse para celebrar o mercado medieval que encheu de xente prazas e rúas. O mercado medieval de Mondoñedo é un dos fitos no calendario festivo da cidade, no que ocupan o lugar de honra a San Lucas, a feira máis antiga de Galicia. Este ano, o mercado medieval cumpriu os 25, ampliándose alén do casco histórico. Chegado a 25 edición e co mercado moi consolidado, parecenos moi importante que toda a nosa hostelería poidese aproveitar a xente que visita Mondoñedo nestas datas. Así, programamos máis actividades na zona dos Remedios, na Alameda, e levamos tamén algunha actividade ao barrio dos Muiños. Unha das claves do éxito deste mercado medieval é a implicación dos veciños. Caracterizarse? Bueno, eu comprei a tela, encarguei a unha modista, e así de sencillo. Tamén hai máis opcións, podes compralo, hai nos feitos, podes alquilalo, hai varias opcións. Si ves de fora, hai amigas que cho prestan. El señor... O mercado ofreceu atractivos para todos os gustos e todos os públicos. Espectáculos e confirmo este matrimonio. Diversións para cativos, postos de artesanía, comida. A verdad que moi ben. Ayer vendimos prácticamente todo e hoxe volvimos a encargar máis mercancía e, bueno, só nos queda isto que hai aquí. E non podía faltar o viño que ofrecían de balde neste posto. Pois, desde a miña perspectiva, eu penso que moi ben, moi ben. Este ano é un ano de moito público, moita xente de fora, moito asturiano, moito madrileño, moi ben. Con este ambiente non é de extrañar que o mercado medieval de Mondoñedo sorprendera mesmo a Deusa Navia. Solemos ir a bastantes ferias medievales, non só aquí en Galicia, senón fora de Galicia, e a verdade é que está moi ben, o sea, é moi grande, non contaba de que fora tan grande, e a verdade que é que sí, me impresionou para ben. E tampouco sorprende a boa opinión que leva de Mondoñedo o bispo Ramiro I de Galicia e Asturias. Para ser un anaco tan pequeno como é Mondoñedo, ten unha terra tan, sabes, tan importante de artistas que non, por todos os lugares salen artistas. Por iso é un placer estar aquí nesta festa de Mondoñedo. É un orgullo.